medo é unha emoción moi presente na sociedade, moito, moito. Parece que asociamos sempre o medo a ui, que medo me dan os ratos, as arañas ou a tronada. Pero o medo, hai un medo existencial que unha sociedade chea de ruído que en certo modo nos di que non sintamos, que é un medo puramente existencial. É medo, na filosofía, eu lillo a varios filósofos, é medo ao medo. Pero eu creo que é o medo existencial é o propio medo a existir con todo o que iso implica. Sobre todo, que a existencia ten un final. Iso de estamos aquí de paso que decimos así na superficie, aí hai un medo moi grande. E ese medo á morte, ese medo á morte, ben xestionado, é o que nos axuda a atopar un sentido existencial. Ese medo ben xestionado pode ser a semente do amor propio. O medo existencial ben xestionado lévate a onde eu si cheguei, que é celebrar a vida, que ha de acabar, e honrar a túa existencia. Porque precisamente teño medo. O medo á soidade, e eu creo que a xente identifica moito mellor, non? O medo á soidade é medo á morte. Porque emocionalmente a soidade, non? Nun mundo que non sexa sociedade do benestar, non? Orixinalmente, a soidade era a morte. Pois se ti estabas na túa tribo, non? No teu... E a ti te abandonaba a tribo, ti ias morrer. Daquela, o medo á soidade e o medo á morte é o mesmo medo. En realidade é o mesmo medo. E a boa xestión del debería levarnos a celebrar a nosa vida. A celebrar que estamos vivas e que iso xa é moito, e a honrar esa existencia mirando a nosa historia con amor, con compaixón, e ese medo debería levarnos a medrar. Porque ese medo é existencial, logo fainos cuestionar ese que facemos aquí, por que eu existo? E fainos buscar en nós o noso significado. E aí sí que é o que digo, pode ser a semente do amor propio, eu dicir, eu son importante e son valiosa. Nada máis por existir. E é moi bonito. E se cando ti recoñeces isto en ti, logo recoñécelo en todas as persoas. E aí chega o amor, esa idea que dixo eu de que o amor en esencia é incondicional, porque amas a persoa por existir, as persoas por existir. Porque ti, coa túa individualidade traballada, consciente de que és valiosa só por existir, faste tamén consciente de que as outras persoas son valiosas só por existir. E isto non é que son aquí Buda, porque logo hai xente que están todos contaminados pola sociedade, as cousas como son, que son mala xente para ti,
e ti non podes sentir ese amor incondicional. O amor é incondicional, mais non é cego, nin se dá sen gratitude. Iba a decir gratuitamente, pois sí, gratuitamente, pero referíndose á gratitude. Eu lembro así unha etapa que abracei moito esta frase de eu non creo no amor, o amor non existe. Isto é unha autodefensa que ti tes nun momento dado porque estás ferida. Vale, pois eu creo que vivimos nunha sociedade na que a xente está como eu non creo no amor. Eu que sei, sabes? Eu creo que todos pasamos por aí. O problema é que isto se enquiste no individuo, pero que ademais ao enquistarse no individuo se xa case un mandado social. Non te confíes. Non te confíes, non confíes, non queiras demasiado. E mensaxes que son de puro capitalismo emocional, de utilitarismo. Aporta ou aparta. E hai moita xente que di aporta ou aparta, que é para dicirlle pero aplícate o conto, que faz aí aparta, porque que non aportas. Ou peor, porque é que eu ainda encima cheguei á conclusión que todo o mundo aporta. Pero hai xente que aporta para mal. Xente que sume e non que reste, non? Se todo o mundo suma. O que pasa é que hai xente que o que che suma, miña nai querida. E a min isto, que non está feo dicilo, e eu, mira, eu sempre pensei moito nisto e sempre creín bastante nisto, non vou dicir moito. Porque aparte eu de moi nova estuve así moi flipada coas filosofías orientais, e lín moito sobre budismo, e ese que pode chegar a ser moi tóxico, porque claro, que ti queres aí estar aí e perdoar todo e querer a todos e está aí chuzándoche ca vara da Gillón e ti non, pero hai que querer e tal, porque eu teño libros de budismo, poucos, porque tuve unha perda de libros grande hai uns anos, onde teño sinalado este tipo de cousas, non? Ser capaz de ver o teu peor inimigo como un mestre e isto levalo a unha toxicidade. E aí, que isto é a maravilla das filosofías, non? Que é collelas e logo ti ca túa mente ir trazando o teu propio pensamento e aquilo que si é que non. Sigo creendo cegamente no amor incondicional, creo no amor incondicional máis que nunca. E isto non é un conto de princesas ameazadas por dragóns e príncipes en cabalos blancos, non? Isto é a túa verdade. A túa verdade é esta. Que ti és quen de sentir ese amor. E isto non significa, non ten por que significar nada para ninguén, só para ti. E aí, por exemplo, pois desmontaste o discurso, eu non creo no amor, non, a ver. Eu creo no amor, porque creo en min. E creo na miña capacidade de querer as outras persoas, de preocuparme delas, de coidalas e de sostelas en moitas ocasións a cambio de nada, enténdase como eso que conto, non? Desas amizades que cando ti estás aí nun pozo, siguen coidándote, sosténdote, a cambio de nada, pero ese nada non existe porque é a cambio da túa existencia. Ti existes. E esas persoas impórtalles a túa existencia. E ti non aportas neste sentido que se nos vende de discurso social, de non sei que tens que aportar aí. Vamos, que tens que estar aí
de punta en blanco para todos os plans, porque o aporta é iso, estar ali a rirlle a gracia, ti non faz esa aportación, mais a túa existencia apórtalle a esas persoas. E eu sei o que é sentir iso. Sentir que unha persoa que nun momento dado non me aporta nese sentido superficial, pero a min impórtame a súa existencia e decido sostela, porque quero vela mellor. E despois xa nos riremos. E iso que é unha carga, que este é unha dos problemas da sociedade, é que iso é unha carga moi grande. Claro, o amor ten esta parte de carga, porque se é coidados, eu teño que soster as persoas. E si, é unha carga. Pero teño outro vídeo onde eu digo, o ser humano, nesa carga, encontras sentido existencial. Porque estas persoas precisan. Ser necesaria, que é unha cousa da que hoxe se fuxe moito, porque se son necesaria, eu sinto que estas persoas dependen de min e isto é moita carga. E fuximos disto. É fuxir da cousa máis esencial, do sentido da túa existencia. É unha carga que dá sentido existencial. E é curioso como a xente é capaz de cargar con estudar un montón de cousas, a carga de traballo para ascender na compañía, incluso, por exemplo, ascender na compañía e ter persoas ao teu cargo, que eu fui este ser humano, non? E eres quen, por exemplo, de ter persoas ao teu cargo, que xa o di o posto, non? Persoas ao teu cargo, non sei cantas. E facelo, e adicarlle un montón de horas do teu día a ter a carga desas persoas para que unha compañía ingrese diñeiro, isto non dá ningún sentido existencial, sí? Isto sí que é mercantilismo, e logo estas persoas valle ben, e eu daquela ao final do ano teño un rappel económico. E non és quen de facer iso, ti, humanamente, por persoas que sí que de volta che van dar amor, con todo o que iso implica, que son coidados, sostén, preocupación, compartir as túas alegrías, presenza, pois. Presenza que non a veces non ten nin que ser física, presenza emocional. E eu pensei nisto moitas veces e digo, manda carallo, ou seja, que humanidade tan deforme, non? E aí é onde ves, hai unha incapacidade emocional e o propio sistema ten as fórmulas para que ti te centres en servir ao sistema, en ser unha peza válida para o sistema en vez de ser un ser humano valioso para os outros seres humanos. Joder. E é así, E non me desmonto daqui nunca máis na vida.